Las andanzas, as lembranzas e as andainas dunha mestra nas aldeas da provincia de Ourense, alá polos anos 50, nos que tamén estaba de moda aquela canción que se chamaba Tengo unha vaca lechera. Non é eso, non. Porque de vaca e leite vai tamén esta historia. A mestra en cuestión era entonces Doña Maruja, maestra nacional, sustituta de pobo en pobo, por aí de aldea en aldea. E foi parar aquí, a esta aldeiña, en donde tuvo que ir a vivir a casa dun paisano, dunha xentiña dali que lle alquilaba unha habitación. E claro, pois, ela, a casa moita cousa non tiña, que era o que había, entón. E o sitio onde había que facer de todos os días, pois era ali, había que cruzar o camiño da casa e subir por ali por un entramado que te chugabas o pelexo, e ali diante de unhas berciñas puñaste ali e facías como podías. Menos mal que o camiño da xente quedaba por ali uns metriños máis abaixo. Pero, bueno, non faltaba que, estando ali todo agochado que poderas, te dixera: "Buenos días, señora maestra, e logo que anda facendo por aí, muller?" Dios mío, que necesidade de facer estas preguntas, vamos a ver, por Dios, xa unha ten que pasar porque ten que pasar, en fin, este era máis ou menos o cuadro. E resulta que se ve que en unha destas, unha noite, a muller hai que decir que tamén era unha muller hermosota, ben redonda, ben hermosa, ben con bo dente, vale, e aqueles caldos que había naquelas aldeas por que ela podía dar a vida se chegaba o momento. Pois me imagino que meterían uns bons pazos ou platos de caldo pola noite. En unha destas xa vemos que xa sabemos todos o que fai, o caldo, e as fabas e todo isto, e os grelos aqueles tan fermosos. E resulta que a muller vexo moi apurada e viu a forma de... A noite estaba de cas total. E en vez de ir para arriba e xugar ali o pelexo aquelas horas sin ver nada, viu un burato no chan e ali foi, alá. E alá fixo que pudo e máis e quedou encantada da vida, pensando que iso ali nunca pensaría delo que iba a parar a ningún sitio, eu que sei. O caso que pasaron os días de o señor Abel, o dono da casa, andaba o home que non tiña sombra. E entón, tuve que decir, e chamou ali, ai, señora maestra, por Deus, eu teño que decir unha cousa tremenda, pero é que non sei como decirlle, pero teño que decirlle porque a vaca, mire unha cousiña, a vaca non nos come, nin nos dá leite. É que claro, usted non se imagina como quedou a vaca, muller. É que supone que claro, usted como vai saber que a vaca está abaixo, muller, pero... E foi parar tamén ali ao comedeiro, entón a vaca nin come, non sabe, a vaca... Ai, nos morrer a vaca, mire, entón...